O primeiro plan extra da Deputación de Pontevedra mobilizou nos 7 concellos da comarca de Caldas 4,5 millóns de euros. Hoxe o presidente do organismo provincial fixo balance dos proxectos que se beneficiaron destes fondos. Nun encontro cos alcaldes da comarca en Moraña, Luís López destacou que o plan extra é un balón de oxígeno fundamental para os municipios de pequeno e mediano tamaño. Que tal, saudos? Arrancou a campaña da centola con prezos á alza. No Grove superáronse os 34 euros e malia que o tempo acompañou, poucas foron as embarcacións que conseguiron coller os topes. Así as cousas, na primeira xornada descargaron a lonxa case 5 toneladas, cantidade moi superior á do ano pasado. O Concello de Ribeira reactiva o expediente para a compra da antiga nave de Cerqueira. A pesar de que o anterior goberno anunciara a súa inminente adquisición, o expediente carecía de varios informes e non contaba co acordo plenario para aprobar a operación, que ascendía a €500 000. A Asociación Boirense de Empresas foi seleccionada como finalista nos Premios do Comercio Galego 2025 convocados pola Xunta. A AVE compite na categoría de dinamización grazas á súa campaña Boiro Compras con Corazón. E hoxe nas novas tamén coñeceremos a Ramón García Martínez, veciño da parroquia pontevedresa de Campaño, que sobreviviu ao campo de concentración de Mauthausen. Todo grazas a Entre los muros del olvido, último libro do xornalista Juan de Sola. Apoiado en documentación histórica, o autor reconstrúe a vivencia deste home, contando ademais coa axuda das fillas de Ramón. E xa están á venda as entradas para a pasarela Debut 2025, o desfile final do mestrado en Deseño e Dirección Creativa en Moda. A cita cumpre 18 anos e será o 21 de novembro no recinto feiral de Pontevedra. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. O primeiro plan extra da Deputación de Pontevedra mobilizou nos 7 concellos da comarca de Caldas 4,5 millóns de euros. Hoxe o presidente do organismo provincial fixo balance dos proxectos que se beneficiaron destes fondos. Nun encontro en Moraña con todos os alcaldes da comarca, Luís López destacou que o plan extra é un balón de oxígeno fundamental para os municipios de pequeno e mediano tamaño. Avanzou ademais que os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes presentaron proxectos á segunda convocatoria do plan extra, que nestes momentos xa se están a valorar. A Deputación de Pontevedra iniciou na comarca de Caldas unha xira polas bisbarras da provincia para facer balance dos investimentos do seu primeiro plan extra. Dende Moraña, o presidente apuntou que este é moito máis que un simple plan de investimentos. É un proxecto común, un proxecto de provincia, un proxecto no que os concellos puxestes as ideas e nós, a Deputación, puxamos os recursos. Na comarca de Caldas, a Deputación, a través do plan extra, mobilizou 4,5 millóns de euros. Mobilizamos nos 7 concellos da comarca de Caldas 4,5 millóns de euros dos cales. A Deputación vai a chegar 3,85 millóns de euros. Fondos que permitiron impulsar proxectos estratégicos en todos os municipios. No caso do concello anfitrión, un proxecto de posta a punto da Carballeira de Santa Lucía. A contorna da nosa Carballeira, o que é a humanización da Rúa 5, unha rúa pois céntrica, emblemática aquí no noso concello. Con fondos do plan extra, en Cuntis construirase unha nova piscina, en Portas estáse arranxando a escola de música e en Pontecesures están a mellorar a Rúa Carlos Maside. Vamos facer unha intervención de mellora dunha das principais rúas de Pontecesures que, presentaba un aspecto moi deteriorado, pese a ser unha zona altamente poboada. Vamos a arreglar unha escola de música que estaba do ano 1947, estaba bastante maliña. Era unha demanda veciñal. No caso de Cuntis, o mesmo, que os demais concellos permita a inyección de proxectos que non serían posibles sin a financiación extra da Diputación, e neste caso, pois, será a construcción dunha nova piscina municipal no lugar de campo. En Caldas tamén en marcha un proxecto de humanización, mentres que en Catoira se aposta pola recuperación do Camiño Real. En Valga, os fondos do plan extra destínanse pro acondicionamento da contorna de Porto Piñeiro. O que estamos destinando é a rehumanización de todo o campo da Torre, de todo o entorno da capela de San Roque, ca Rúa San Roque tamén. Vimos
unir o que é o Concello de Vilagarcía, o termo municipal do Concello de Vilagarcía, co centro de Catoira a través do Camiño Real, que é algo maravilloso. A obra grande, que é unha parte da obra grande que temos emprendido, é a lagoa esta de Porto Piñeiro, unha zona lúdico-recreativa. Proxectos da primeira convocatoria coa vista posta xa na segunda edición do Plan Extra. Unha segunda convocatoria do segundo Plan Extra dotado novamente de 35 millóns de euros e volveu ser un éxito de concurrencia, onde presentaron proxectos os 59 concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes. A Deputación está a valorar xa os proxectos presentados polos concellos. No caso dos desta comarca, Moraña presentou unha proposta para a mellora dos espazos públicos no Buelo e a creación dunha senda peonil ata a rúa número 7. En Caldas, a mellora da mobilidade na contorna da Capela de San Roque. En Catoira, a segunda fase da recuperación do Camiño Real. En Cuntis, unha intervención de mellora da mobilidade. En Pontecesures, unha humanización en San Xulián de Requeixo. En Portas, a modernización das infraestructuras en Porta do Conde. E en Valga, en Porto Piñeiro, dotación de equipamentos. E Pontevedra avanza para definir a actuación que levarán adiante na estrada da Avenida de Compostela. Xa está en marcha o proceso de contratación dunha asistencia técnica que axude a definición das propostas pro tratamento dos espazos. O treito no que se actuaría comprende entre o cruzamento coa PO 225 en Albae e a glorieta de Pasarón. Aproveitando a transferencia da titularidade da vía do Ministerio de Fomento, Concello de Pontevedra, o obxectivo é humanizar a avenida e conectala ao campus universitario da Xunqueira, integrándoa deste xeito no resto da cidade, retirando a pasarela peonil e aplicando medidas de calmado de tráfico. Tamén se mellorarán os servizos e a iluminación. Outra das cuestións a ter en conta que recolle o expediente de contratación é definir as seccións de beirarrúas, calzadas e sobranchos, identificar lugares de atracción para poñer os pasos de peóns ou estudar a glorieta de Médico Ballina. Tamén a análise das fórmulas para integrar a contorna coa futura variante de Alba que unirá a Nacional 550 coa PO 531. O orzamento previsto para este contrato de asistencia técnica é de 18.000 euros e o prazo de execución de 6 meses. 3 km, 220 metros de longitude, e son, 114.000, o sea, son 11 hectáreas e media. Moita superficie, moita distancia, con tramos totalmente moi diferentes e con moitos problemas a resolver. É unha zona difícil, o de 550, non? É unha zona, pero que ten inmensas posibilidades e pode condicionar ou deixar, digamos, esa zona con un futuro radicalmente diferente do que se pode, buscar ahora. O Partido Socialista de Pontevedra presenta varias emendas á moción que o Partido Popular levará ao vindeiro pleno sobre o proxecto da A57. A formación critica o texto dos populares e consideran que demostra a falta dun proxecto para a cidade de Pontevedra por parte do PP. Pro BNG, pola súa banda, a moción do Partido Popular é deficiente. Todo apunta a que a 57 centrará gran parte do debate do vindeiro pleno municipal de Pontevedra. Hai uns días o PP presentaba a moción que levará a sesión coa proposta de paralizar as obras da infraestrutura e conectar o primeiro treito coa AP9 e o polígono do Campiño. Hoxe o PSOE anunciaba a presentación de varias emendas. Unha moción cero traballada, con cero idea, con cero proxecto de cidade e que, reflicte unha vez máis a incapacidade de Rafa Domínguez e do Partido Popular para poder liderar esta cidade. Parecería que ve un extraterrestre a facer este trazado da A57 por Bora e por Xeve, cando foi precisamente o goberno do Partido Popular con Mariano Rajoy de presidente do goberno e con Ana Pastor como ministra de Fomento quen fixo este trazado da A57 tan lesivo. Así o PSOE aposta por desenvolver a A57 cara ao sur coa conexión entre Vilaboa e Ponteareas. Tamén se refire a conexión do treito en funcionamento da A57 co polígono do Campiño. O PP reclama ao goberno do Estado que o faga. Puentes ve con bos ollos a proposta, pero apunta que tería que levala adiante a Xunta. Ellos en su punto 1 mezclaban la AP9 con el Campiño, pedían las dos cosas al gobierno de España. Nosotros dejamos pedirle al gobierno de España el entronque con la AP9 y añadimos un punto nuevo que es pedirle a la Xunta el entronque con el Campiño, dado que la carretera que une la autovía con el Campiño
Campiños é unha carretera autonómica e el polígono industrial é autonómico, que lo desarrolló Xestur, ¿no? O que nos parece dun despropósito, dunha caradura absoluta é que se lle pida ao goberno de España que execute a conexión. Segundo o voceiro socialista, os populares votaron en contra das emendas, pero finalmente foron aprobadas na Comisión de Infraestructuras cos votos a favor do BNG. Se o Ministerio ten decidido non continuar a circunvalación, pois a conexión entre a zona leste de Pontevedra e a zona norte pois sigue sendo extremadamente deficiente. Algo habrá que facer, porque temos ese problema, non? Mosquera adiantou tamén que o BNG non descarta presentar as súas propias emendas a esta moción sobre a polémica A57. Pois o Partido Socialista de Pontevedra viaxará esta fin de semana a Asturias. A delegación encabezada por Iván Puentes manterá unha reunión co Grupo Municipal Socialista de Oviedo e co equipo de goberno de Avilés. O obxectivo é coñecer de primeira man algunhas das políticas que están a poñer en marcha. Unha delas, por exemplo, a relacionada coa vivenda no Concello de Avilés. Avilés é un concello que é referente en políticas de acceso a vivenda para todos e para todas, ten unha empresa municipal de vivenda a través da que está a promover o acceso a través do alugueiro fundamentalmente, pero non só de milleiros de vivendas cada ano para persoas mozas, para persoas con menos recursos, e a verdade é que nos parece unha idea interesante que queremos estudar, que queremos ver con detemento e que queremos ver tamén como poderíamos, adaptada ás circunstancias e características de Pontevedra, como poderíamos adaptala a esta cidade. Insisto, trataremos tamén outros asuntos, como por exemplo temas de política social, que teñen que ver coa soidade non desexada, temas de iniciativas comerciais, de promoción económica e demais. Arrancou a campaña da centola con prezos á alza. No Grove superáronse os 34 euros e malia que o tempo acompañou, poucas foron as embarcacións que conseguiron coller os topes. Os mariñeiros explican que moita alga e tamén lixo lles dificultou o traballo. Así as cousas, na primeira xornada descargaron a lonxa Meca case 5 toneladas, cantidade moi superior á do ano pasado. O Grove viviu un dos seus días máis agardados coa chegada das primeiras centolas á lonxa. O inicio da campaña deixa bo sabor de boca. Non hai tanto centolo, pero o precio parece que acompaña. Por lo menos este primeiro mío, pois é un mío bastante bo. E vaya, se acompañou o prezo. As centolas chegaron a cotizarse a 34,65 euros o kilo, unha das cifras máis altas da última década. Sen ir máis lonxe, son máis de 7 euros por kilo respecto ao ano pasado, cando se rozaran os 28. Un poquinho menos de 28, e hoxe un poquinho por riba de 34, pois é un precio bastante bo. Na primeira xornada descargaronse aquí case 5 toneladas, unha cifra moi superior á do ano 2024, cando se fixeran con pouco máis de 3. A pesar diso, foron poucos os barcos que conseguiron coller os topes de 35 kilos por embarcación e por cada un dos tripulantes. O problema, explícannos, pola cantidade de algas e lixo. Pouca xente colleu os topes hoxe, moi pouquiña. Pois contábase pescar algo máis, o que pasa que colleuse moita basura, viñeron as redes moi liadas. Bueno, vamos a pensar que ha de mellorar un pouquiño a pesca. Con todos, os mariñeiros amósanse satisfeitos e agardan que a campaña vaya mellorando. Pois o primeiro día nunca se sabe onde están, estamos a probar por todos lados. E nada, o primeiro día moito lixo, o mar tamén anda a aumentar, non deixa meterte onde tes que ir. E bueno, pasei o primeiro día pois a mitad do tope, 20 quiliños delas. A ver, o precio acompañou, xa ves que ao subir de 30 euros é que xa a cousa quer dicir que non hai. A primeira poxa, como sempre, xerou moita expectación. Tamén a seguiron con moito interese dende en Groves, colectivo que está última la festa da centola, que van celebrar do 27 de novembro ao 8 de decembro. O que intentamos é promocionar o centolo nos establecimientos de restauración e que a xente veña a alojarse nos nosos hoteles. Temos unha serie de actividades programadas para durante todas as xornadas. Desde Groves estamos moi ilusionados este ano con toda a promoción que toca facer e nas contamos, por suposto, como sempre, cos restaurantes do Grove e cos hoteles que se implican nestas xornadas e un modo de estacionalizar o turismo no Grove. Entre esas actividades paralelas inclúense charlas ou obradoiros de cociña coa centola como gran protagonista.
Pois neste primeiro día da campaña da Centola, tras a apertura da pescaría entre a desembocadura do río Miño e Estaca de Bares, saldouse cun barco precintado que permanece retido no porto de Ribeira. O San Manuel, con base en Laxe, foi sorprendido por unha patrulla do Servizo de Gardacostas con 540 kilos de marisco, moito máis do permitido, posto que se establece un tope de 35 kilos por embarcación e tripulante. Os axentes procederon a devolver o marisco ao mar, posto que aínda estaba vivo, e retiraron do mar os 4.450 metros de miños identificados coas boias deste barco. Ademais do precintado da embarcación, o armador enfróntase a unha sanción económica e administrativa polas presuntas infraccións. Bueno, e a mes e medio das festas do Nadal, as prazas das nosas comarcas comezan a experimentar un repunte nas vendas de peixe e marisco. Os máis previsores xa comezaron a adquirir produtos para conxelar para evitar as bruscas subidas que se agardan nas datas previas aos festivos. Queda aínda máis un mes para as festas do Nadal, pero os consumidores xa comezan a interesarse polo prezo dos produtos frescos, especialmente do marisco, para programar un menú o máis axeitado aos seus petos. Estamos pensando en preguntar los precios y después, cuando nos interese, coger y meter en el congelador, porque si no, ya miras. No suelo aquí comprarlo, compro congelado, que resultamos da Sanó. O certo é que nas últimas semanas o mal tempo propiciou unha suba do prezo de peixe e marisco ante a escaseza de produto. Nota-se suba, pero non é a cercanía do Nadal, é o mal tempo que hai. Entón hai pouco peixe, canto menos hai, máis vale, porque todo o mundo o queremos. Hai pouco peixe. Hai moi pouquiño peixe. Ao haber mal tempo, é o que está subindo, senón non é polo Nadal. Aínda que moitos prefiren agardar as datas previas ao Nadal, hai quen opta por comprar con antelación e conxelar para evitar as previsibles subas. Hai moita xente que sí, que prefiere conxelar polo tema de unha da subida de precio e outra que tamén garantiza o produto. E despois hai outra xente que non, que prefiere comprar no mesmo día. Notouse sobre todo na ameixa, que tuvo un precio moi bo. No mes de outubro estaba moi chea, entonces sí, a xente sí que se animou a coller xa para conxelar de cara ás Navidades. Algún marisco, sí. Peixe suelen leválo fresco. Entre os mariscos máis demandados, dos que as peixeiras xa comezaron a recibir algúns encargos, destaca a cigala, a nécora, a centola ou a ameixa. Seguimos con outros asuntos. Urovesa en Valga traballa xa nos prototipos dos novos vehículos BERT para defensa. Os primeiros prototipos deste vehículo de exploración e recoñecemento terrestre estarán rematados en 2026. O Goberno Central concedeu á empresa un préstamo de 132 millóns de euros para este proxecto. Nas vindeiras semanas asinarase o contrato coas Forzas Armadas para o suministro dun 100 de vehículos deste tipo. Uns traballos que se han prolongar ata 2030. Nunha visita da ministra de Defensa á factoría de Valga, explicaron que estes vehículos son moi complexos, cunhas funcionalidades e sistemas de obtención de información moi avanzados. Ao mesmo tempo, a empresa avanza no seu proxecto de expansión con máis de 100.000 metros cadrados en Valga e 52 millóns de investimento. Un proxecto que suporá duplicar as capacidades e crear un novo cento de postos de traballo directo. Dende a compañía, ademais, indicaron que a previsión que teñen para este 2025 é pechar o exercicio cunha facturación próxima aos 150 millóns, o que suporía un incremento dun 20% con respecto a este ano. Bueno, e a volta da publicidade coñeceremos a historia de Ramón García a través do libro de Juan de Sola, do xornalista Juan de Sola. Ramón García sobreviviu ao campo de concentración de Mauthausen e veciño de Pontevedra. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira reactiva o expediente para a compra da antiga nave de Cerqueira. A pesar de que o anterior goberno anunciara a súa inminente adquisición, o expediente carecía de varios informes e non contaba co acordo plenario para aprobar a operación, que ascendía a €500.000.
2 días antes da moción de censura, o Goberno saínte anunciaba o acordo coa conserveira cerqueira para a compra da antiga nave emprazada en Bandourrío. Sen embargo, a nova alcaldesa atopouse cun expediente apenas iniciado. Carecía do informe vinculante de patrimonio e a solicitude de ocupación de dominio público marítimo terrestre fora tramitada ante a demarcación de costas do Estado, organismo que xa non conta con competencias en materia de ordenación do litoral tras o traspaso á Xunta. Que o 8 de agosto Costas lle dixo ao Concello de Ribeira que o órgano competente pasaba a ser a Xunta de Galicia con efecto retroactivo a data 1 de xullo. É dicir, ou non se leeron esta notificación por parte de Costas de Galicia ou fixeron caso omiso á mesma e enviaron, como digo, unha solicitude de concesión a un órgano que xa non ten ningunha competencia na materia. Polo tanto, nese momento solicitamos unha xuntanza coa Dirección Xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático, que é quen actualmente, pois, a través do Servicio de Litoral, ten a competencia para exercer pois este mandato ante o dominio público marítimo terrestre. Así mesmo, a alcaldesa advertiu que a compra require dun acordo plenario por exceder o 10% dos recursos do Concello, polo que é imprescindible o respaldo da corporación para autorizar o investimento. Foi unha compra ficticia, como digo, porque se fixo sen acordo plenario, un acordo plenario que era necesario polo suposto importe que iba a ter a compra, tendo en conta que o importe supera o 10% dos recursos ordinarios do Concello. O órgano competente para poder aprobar esa compra correspóndelle ao pleno da corporación. Se non chega a ser un farol todo isto que nos contaron, pois sería tamén moi lóxico que finalmente poidéramos poñer en risco ese €500 millón de fondos europeos que van a cargo do PSTD, do Plan de Sostibilidade Turística, ao tratarse dun órgano manifestamente incompetente para realizar a compra de un inmoble. A pesar dos erros detectados no expediente, o actual Goberno xa formulou a solicitude de concesión pendente de resposta e conta co informe favorable de patrimonio. O obxectivo é darlle máxima prioridade para evitar a perda dos fondos europeos vinculados á compra e ao condicionamento desta nave, enmarcada nun ambicioso proxecto para a recuperación integral do barrio de Bandourrío. E por outra banda, o Executivo riberense informaba tamén dunha nova licitación, neste caso a mellora da rúa Miguel Rodríguez Bautista. A actuación ten como obxectivo poñer a punto unha das principais vías de acceso ao centro urbano da cidade. As obras incluirán a mellora da seguridade viaria da rúa mediante a renovación do firme, pavimentándoa cunha nova capa de aglomerado asfáltico en quente de 6 centímetros de espesor. Tamén se procederá ao pintado da sinalización horizontal. O orzamento da licitación é de preto de 80.000 euros e irá con cargo o POS 2025 da Deputación da Coruña. As obras teñen un prazo de execución dun mes e as empresas interesadas dispoñen ata o vindeiro 24 de novembro para presentar as súas ofertas a través do sistema de licitación electrónica da Xunta. E a Xunta anuncia tamén a mellora do firme da estrada AC196 o seu paso polos núcleos de Ceilán e Ponte Nafonso no Concello de Outes. O alcalde Francisco Calo trasladou á Consellería de Vivenda e Infraestructuras a necesidade de executar esta mellora longamente demandada polos veciños de ambos os dous núcleos ante a perigosidade que implicaba o mal estado da vía. O Departamento Autonómico amosou o seu compromiso para financiar esta obra que repercutirá nunha maior seguridade viaria tanto para conductores como para peóns. E a Deputación da Coruña segue dando pasos de cara ao deseño do que será o novo modelo de novas residencias coa constitución da Comisión Político-Técnica que se encargará da súa materialización. Esa comisión vai estar presidida polo titular do Goberno provincial, por Valentín González Formoso, e estará integrada tamén por representantes de todos os grupos políticos da Corporación Provincial, é dicir, polo PSOE, polo PP, BNG e Alternativa dos Veciños. Tamén contará con persoal técnico das áreas de Política Social, Intervención, Secretaría, Arquitectura, Contratación e Patrimonio, entre outras. Pouco a pouco a Deputación da Coruña está a dar os pasos cara ao deseño do que será o seu novo modelo de residencias, no que se prevé desenvolver as primeiras experiencias en Rianxo, As Pontes e Ordes. Un dos últimos trámites levados a cabo polo ente provincial foi a constitución da Comisión Político-Técnica que se encargará do seu estudo e configuración.
A dita comisión, presidida polo titular do Goberno Provincial, Valentín González Formoso, está integrada por representantes de todos os grupos políticos da Corporación Provincial, Partido Socialista, Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños, así como por persoal técnico das áreas de Política Social, Intervención, Secretaría, Arquitectura, Contratación e Patrimonio, entre outras. Dende o Concello de Rianxo, un dos municipios que resultará beneficiado desta actuación, destacaron a importancia deste proxecto da futura Casa de Acompañamento, inspirada nas experiencias dos países nórdicos, que aposta por residencias de pequeno tamaño e ámbito comarcal, nas que se garanten plans de atención individualizados e espazos máis amables e abertos á comunidade. Se enmarca dentro dese ambicioso proxecto que non é só a creación dunha residencia en Rianxo, senón que é facernos partícipes dunha aposta por un novo modelo de residencias que ven a rachar co modelo hospitalario que estamos acostumbrados para apostar por un modelo na que as persoas usuarias son tamén protagonistas da propia residencia, desta casa do maior, como se dou en chamar, cunhas condicións de habitabilidade moito máis amables que as que estamos acostumbrados, como dixo, cunha maior participación no día a día, tamén das persoas familiares e cunha maior integración do equipamento coa vida diaria do municipio. Todo isto o que aspira é a que unha persoa, cando, polos motivos que sea, decide ou ten que desplazarse a residir a unha residencia, que se siga sentindo unha persona plena, con todas as súas condicións para desenvolver unha vida digna. E neste sentido, só cabe reconocer a valentía da Diputación da Coruña a hora de apostar por este modelo, e ademais tamén agradecer, por suposto, que se tivera presente o Consello de Rianxo para levar a cabo este importante equipamento que levará uns prazos, como dixo, administrativos no que hai que ter en conta distintas circunstancias, pero que esperemos que pode estar materializado tamén a maior brevedade e que se dispoña desas 59 prazas que están previstas para esa residencia que tanto falta fai, xa non só no noso municipio, senón no conxunto da nosa comarca. A vida de Ramón García Martínez, veciño da parroquia pontevedresa de Campaño, que sobreviviu ao campo de concentración de Mauthausen, debúllase en Entre los muros del olvido, o último libro do xornalista Juan de Sola. Apoiado en documentación histórica, o autor reconstrúe a vivencia deste home, representación clara da historia do século XX. No proceso, Juan de Sola contou con dúas aliadas de excepción, as fillas de Ramón García, Silvana e Maite, que o axudan no rescate dunha vida que merece ser contada. A través da vida de Ramón García Martínez, almeriense de nacemento e pontevedrés de adopción, podemos trazar a historia da Europa de comezos do século XX. A pobreza e a fame, especialmente nos eidos rurais, como é o seu caso, provocou emigracións ás grandes cidades, estalla a guerra civil, con ese golpe militar, vese obligado a loitar no bando perdedor, e despois chega o exilio a Francia. En Francia finalmente ten que alistarse na lexión estranxeira e a partir de aí cae en mans das SS dos alemáns. Esta traxectoria rescátase en Entre los muros del olvido, o último libro do xornalista Juan de Sola. Tamén conta como Ramón pasou 5 anos en 3 campos de concentración, Krems, Mauthausen e Ebense, padecendo os horrores do Holocausto. En este universo de sacrificio, de dureza, de crueldade, con esa gran pregunta, como se sae vivo de aí, pero con que secuelas se sae vivo de aí, non? Que sae... Como anécdota, no le podías regalar nada con rayas, por ejemplo, no sé qué. No ponía nada con rayas. Nada con rayas. Iba directamente a la basura. Ya cada vez que nos decía algo de tú pasaras el hambre que yo pasé. A historia deste veciño de Campaño chega a mans de Sola polo seu editor, Carlos Fernández. Pronto atopou dúas aliadas. As fillas de Ramón, Maite e Silvana García, abriron as portas da memoria do seu pai. Bien, porque era lo que mi padre quería hacer y es un poco llevar a cabo su última voluntad. Y bueno, pues nosotros hemos decidido que él siga. Esta traxectoria rescátase en Entre los muros del olvido, o último libro do xornalista Juan de Sola. Tamén conta como Ramón pasou 5 anos en 3 campos de concentración, Krems, Mauthausen e Ebense, padecendo os horrores do Holocausto. Llevar a cabo su última voluntad.
y luego que yo por lo menos no sabía por dónde empezar. Comezaron un periplo que durou 12 anos e que levou o autor mesmo a viaxar aos campos de concentración, intentando contextualizar o percorrido que facían as persoas deportadas. Ramón acabou enredado en diferentes contextos precisamente porque buscaba oportunidades, non por cuestión ideolóxica ni cuestión política, que podía ter as súas ideas como todo o mundo, ¿no? Pero básicamente por unha cuestión de supervivencia. En Entre los muros del olvido hai emoción e tamén moita documentación que apoia os feitos que se contan. Algúns destes documentos foron conservados polo propio Ramón. Tanto a fe de vida da Cruz Vermella en 1945, en novembro de 1945, tamén a desmovilización da Lexión Estranxeira cando sae vivo, o único documento de Mauthausen, da súa matrícula en Mauthausen, que o deron por morto porque se cambiou o número para, bueno, situación que conta o libro, se cambiou o número para continuar con vida, ¿no? Tras a súa liberación, Ramón marchou para Francia. Despois emigrou a Argentina, onde conectou coa emigración galega. Alí casou cunha pontevedresa que faleceu ao pouco. Despois contraeu matrimonio coa súa cuñada natural de Campañó. Con el tivo as dúas fillas. Siempre decía que quería concienciar a la juventud para que pues, no volviese a pasar nunca nada así. Entonces yo creo que ese es el propósito del libro y lo cumple perfectamente, creo que estaría orgulloso. Agora Juan de Sola está inmerso nunha xeira de presentacións do libro. A moitas delas vai acompañado por Maite e Silvana. Xa estiveron en Pontevedra e Vilagarcía. Mañá estarán en Sanxenxo, no Concello, ás 8 da tarde. As seguintes citas serán en Caldas o día 14 e o 20 en Marín. Abrir as portas a unha voz invisible, una voz anónima, como era a de Ramón García Martínez, convencer de que unha historia importante, que non se perda ademais este tipo de historias na memoria colectiva, como dicía Ramón, para que non volva a acontecer o mesmo. Seguimos con outras cousas. A Asociación Boirense de Empresas foi seleccionada como finalista nos Premios do Comercio Galego 2025 convocados pola Xunta para recoñecer o labor de profesionais e entidades do sector comercial no marco do Plan Estratégico de Comercio de Galicia. A AVE compite na categoría de dinamización grazas á súa campaña Boiro Compras con Corazón, que combinou actividades culturais, gastronómicas e familiares coa entrega de vales a trocar por concertos ou degustacións coa fin de fomentar as vendas dun xeito innovador. A Asociación Boirense comparte final nesta categoría con Viveiro Centro Comercial Histórico e a Asociación de Autónomos de Ribadeo. O nome do gañador darase a coñecer este mércores na gala de entrega de premios que terá lugar no Hotel Monumento de Santiago. E xa están á venda as entradas para a pasarela Debut 2025, desfile final do mestrado en Deseño e Dirección Creativa en Moda. A cita cumpre 18 anos e será o 21 de novembro no recinto feiral de Pontevedra. Ao redor dun milleiro de persoas están implicadas na súa organización. Que este proxecto permite unha cantidade infinita de sinerxias, de colaboracións, de crecemento que ás veces é para a universidade, ás veces son para os que están alrededor nós, ás veces son para os estudiantes que remataron fai 10 anos e que volven ás nosas aulas e poden contar o que fixeron, o que aprenderon fora dese tempo. É dicir, é un proxecto tan con tantísimas inercias no profesional, no académico, no social dentro da cidade, porque non olvidemos que para Debut enrollamos a media cidade. E este evento, aparte de amosar a creatividade e o potencial do alumnado, tamén é unha oportunidade moi importante de que o alumnado vexa como se traballa no mundo real, no mundo da empresa, no mundo da creatividade e o deseño textil, e iso se palpa na ilusión que teñen moitos alumnos e alumnas da facultade cada vez que chega a Debut. As entradas poden conseguirse na plataforma Wouti cun prezo de 5 euros. No desfile participan 35 diseñadores que presentarán as súas coleccións, 15 deles correspondentes a proxectos de fin de mestrado. O xurado profesional será o encargado de avaliar as diferentes propostas e outorgará 2 galardóns, o Premio Fundación Bimba e Lola e o Premio de Calidade Artesanal da Fundación de Artesanía de Galicia. Ademais do día do desfile, Debut acompáñase dunha programación que se estenderá
seguirá durante toda a semana. Haberá obradoiros especializados, conferencias abertas ao público e exposicións. Trataránse cuestións como a xastrería, a tipografía, o bordado profesional ou a impresión 3D para a creación de accesorios. Tamén se desenvolverán xornadas técnicas con empresas do sector como Zara, Adolfo Domínguez ou Bimba e Lola. En canto ás exposicións, o Museo de Pontevedra acollerá unha mostra froito do proxecto de Upclean, no que colaboran Bimba e Lola, Palomo Spain e a Universidade de Vigo. Éxito total na recuperación do Magosto Solidario de Lousame tras 5 anos en celebrarse. No evento desenvolvido no Polideportivo Municipal deronse cita medio milleiro de persoas que, ademais de gozar dun encontro de confraternidade, tiveron a ocasión de aportar o seu grande area por unha boa causa. Para acceder á festa era obrigado doar, polo menos, un produto de limpeza ou hixiene persoal destinado á Cruz Vermella de Noia. Os asistentes recibían a cambio vales para castañas, choripáns ou chocolate con churros. O evento contou ademais coa animación musical do grupo local O Son do Pote e xogos populares pros máis cativos da casa. E así rematamos de contado o programa de entrevistas Falemos e a actualidade que continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.